Comentouse nas redes sociais, sobre todo, que vostede participaba en timbas de póker. Non me diga iso, por favor. Mire, totalmente falso, non teño tempo, non me gusta. Eu xogo unha partida ao tute, unha vez ao ano na casa dun amigo que me invita a comer, xugamos unha partida ao tute entre el e eu, seu pai e outro amigo, por certo, perdemos casi sempre, e, punto, xa non teño tempo a xugar nunca máis, nunca, jamás, nin de novo, nin de mediano, nin a hora de un pouco xa maior. De onde cree que sae semellante cousa? Timbas de póker e con perdas que se fala de miles de euros que perde nas partidas. Algo indeso, pois eso, mire, son, os políticos a veces estamos suxetos, por desgracia, que non se debe facer con ninguén, pois a este tipo de aseveracións que non se demostran, que salen do anonimato, pero que fan daño, que fan moito daño. E, polo tanto, pois, o nego rotundamente. Os que me coñecen, neste momento están vendo isto en Lugo, seguro que están dicindo, bueno, isto é o colmo.